O Concello de Lousame organiza unha viase ao balneario de Cuntis que terá lugar o próximo martes 27 de decembro. A expedición sairá da praza Teodomiro Hidalgo de Lousame ás 5 e cuarto e ten previsto a súa volta para pasadas ás 11 da noite. As inscripcións deberán realizarse na oficina de deportes emprazada na primeira planta da Casa de Cultura de Lousame ou a través do teléfono 981 825 780.